O 70% dos españóis recoñece que celebrará San Valentín un restaurante e os restaurantes da comarca prepáranse para ofrecer a mellor velada. Imos ata o restaurante Chicolino en Boiro. E para os que desesen celebrar este día tan especial de San Valentín, os restaurantes prepáranse para organizar unha velada especial o sábado 11 de febreiro. Crujiente de langostinos en salsa de mostaza e mel, camarón, ensalada de vieiras e langostinos ou carrilleira ibérica con pastel de pataca son algúns dos platos elaborados que recolle o menú especial de San Valentín no restaurante Chicolino de Boiro. En Chicolino pensan en todo e ofrecen tamén servizo de autobús se facemos bueno, unha cena de San Valentín, ahora este sábado, día 11, eh, o menú compónse de bueno, tres aperitivos, que son un curgente de cigala con salsa de mostaza e miel, unhas croquetas de chopo e unha barxetinha de polvo e piña. Despois se, temos do, dous mariscos, que son camaróns e unha ensalada templada de vieira e langostino. E despois xa unha carne, que é unha carrillera, postre, que sería unha fillo barrechea de, de crema con salsa de toce. E despois, nada, a bodega, barra libre, DJ, e festa, digamos. Temos un autobús que trae así xente aquí é máis aleva para que se veden alcohol ou algo non teñen que coller o coche. E despois aquí, bueno, damos unhas rosiñas e tal, nas mesas e algún detalliño. As reservas para a CEA de San Valentín son xa elevadas en Chicolino. 400 persoas reservaron a súa mesa nesta ocasión. Para os que todavía non ofixeron, están a tempo no teléfono 981 84 4495. Non nos podemos queixar, a verdade, temos bastante xente para este sábado, a xente animase bastante a salir así en esta época, non nos podemos queixar, sí. En porcentaxe podríais nos decir? Pois mira, nos estamos sobre, temos unhas cerca de 400 persoas para este sábado. Neste restaurante de Boiro se preparan a gala de entroido, na que a diversión e o bosantar están asegurados. A celebración realizarase o 25 de febreiro. Temos dous menús diferentes, un menú clásico de carnaval que sería, bueno, uns aperitivos, e un lacón con grelos e tamén, bueno, postre e barra libre e DJ, e despois temos outro máis clásico, digamos, que tamén serían uns aperitivos, langostino, un peixe e unha carne. Temos dúas opcións. Imagino que a maioría da xente vira disfrazada ou case toda, non? Sí, si, sí, a xente sole vir disfrazada, así que, digamos, é divertido das cenas de carnavales, que a xente viña disfrazada, nós tamén o que facemos en carnavales este ano que llevamos a, a un pouco poñer a mesa do mesmo disfraz que veñen eles para que vayan un poquinho acorde, xa máis divertido todo, que é unha cena de diversión, digamos. As celebracións en restaurantes onde, ademais de desfrutar dunha deliciosa cea, se pode pasar unha agradable velada con música e baile están a gañar terreo na comarca. Pasar a noite nun local sen o condicionante da climatoloxía ou a necesidade de coller o coche son unha boa opción nestas datas tan sinaladas. É para os restaurantes un ingreso extra.